Outes segue consternado e chorando a morte de dous mozos da localidade que na madrugada do venres ao sábado perdían a vida nun accidente de tráfico no Peirao de Muros, despois de que o vehículo no que viaxaban, xunto a outros dous amigos, se precipitara ao mar, por causas que están a ser investigadas. Os dous falecidos son Nelson Castro, de 29 anos, e David Perol, de 19. Dous rapaces moi coñecidos na vila. E lamentablemente, pois, dous rapaces de Outes moi queridos, pois perderon a vida, non foi un fin de semana absolutamente de loito e absolutamente negro para o noso concello. Dende aquí, non, no meu nome propio e no nome de toda a corporación, como xa tiven a oportunidade de facelo in situ no tanatorio, nos queremos trasladar non só o noso pésame, senón tamén todo o ánimo e todo o apoio ás familias que evidentemente están pasando por un moi mal momento, non? Este tipo de noticias, a verdade que son, este tipo de sucesos son moi moi lamentables e o que podemos facer dende as administracións, darlle o apoio e todo o que precisen estar á súa disposición. A traxedia puido ser aínda maior, xa que outros dous dos ocupantes do turismo lograron sair do seu interior antes de que o vehículo se afundise totalmente. A todo lugar achegáronse rapidamente numerosos efectivos de emerxencias. Os primeiros en intervir foron os membros do propio GES de Muros, que axudados por outras persoas que se achegaron ata a zona do suceso, foron os encargados de retirar os dous mozos que quedaran atrapados no coche xa fundido. Pese aos múltiples intentos do persoal sanitario, non foron quen de devolverlle a vida. A Garda Civil de Tráfico realizou un exhaustivo atestado no lugar, co fin de tratar de esclarecer as posibles causas do infortunio. As declaracións dos dous supervivintes, que xa descansan nos seus domicilios despois de ser atendidos no Hospital Clínico de Santiago, serán claves para coñecer o que realmente aconteceu.